Antes de pasar ao punto seguinte, hai presentadas 3 mocións de urxencia, como todos saben, por Betanzos Novo, Bloque Nacionalista Galego e Partido Popular, as 3 sobre o mesmo tema. Entón, eu aos grupos propoñentes preguntolles se están de acordo en debatilas conxuntamente ou entendo que sería o máis lóxico. BNG, aínda que os acordos son diferentes e vostedes decidirán como se vota en cada caso. Entón, entendo, señor secretario, que os mocións de urxencias primeiro hai que explicar a urxencia da moción. Son 3 diferentes, hai que explicar polos 3 grupos ou un ou... Como quiera, se puede votar conjuntamente la urgencia de las 3. Conjuntamente. Sí. Si é sobre o mesmo tema. No punto, agora sería o 17. Sí. Vai antes das mocións ou van as mocións e despois vai teñen que ir a moción de urxencia antes de rogos e preguntas. O sea que no anterior pleno non puiden expresar as miñas preguntas porque todo o mundo se salta e se pasa a toreira o tempo de intervención menos eu, e neste pleno non vão escoitar as preguntas porque todo o mundo se salta no seu momento e o único que respeta todo. Bien, vamos progresando, vamos. Sinto decirlo, pero creo que non me falta razón. Neste caso me daredes a razón todos, vale? Gracias. Pois asumo que recibirei por escrito, nada máis. Entón, un grupo explica a urxencia ou... Sí. Pois o primeiro en presentar foi Betanzos Novo, despois o BNG e despois o Partido Popular. Aquí votamos a urxencia de tres mocións que non houbo ninguna explicación. Pois votemos xa. Perdón? Que se presentaron por urxencia, se incluíron no orde do día 3 asuntos que non estaban informados favorablemente e non houbo ninguna explicación. Vale, é igual. Moción de urxencia. Ten que explicar a moción de urxencia. Explicamos a moción de urxencia. A urxencia do asunto ven dado porque despois de convocada este pleno se produciu, ou tuvemos noticia polo menos os grupos propoñentes, os 3 grupos, creo que os 3 grupos, con posterioridade a esa convocatoria, tivemos coñecemento do derrube dunha parte importante do templete do estanque do Pasatempo. Ante a gravidade da situación, creemos que merece a pena debatir ese asunto que está de rabiosa actualidade, como se diría, urxentemente recibir as explicacións do Goberno sobre este asunto. Pois que se someta a votación a urxencia. Sométese a votación a urxencia das 3 mocións relativas ao Parque do Pasatempo. Votos a favor da urxencia? Apróbase por unanimidade. Entón, por orden de presentación, vou a dar a palabra. En primeiro lugar, voceiro de Betanzos Novo ten a palabra. Bueno, vou a intentar facelo o máis brevemente posible, dado avanzado da hora. Xa dada a hora que non nos queda moito. Entón, vou a ir directamente, sen máis explicacións, a facerlle as preguntas ao Goberno, que é para o que queríamos, presentamos esta moción. A primeira é sobre a responsabilidade das competencias que ten o Goberno municipal. Segundo a Lei de Bases de Réxime Local, todas as atribucións corresponderían en principio á alcaldesa, pero son susceptibles de delegación. Entón, a xestión do patrimonio do Pasatempo é unha competencia que neste momento está residenciada na alcaldesa ou está delegada en algún concelleiro? En que concelleiro? Sobre a declaración de Vic do Pasatempo e sobre a súa restauración, pregunto, xa sabemos que se iniciou inicialmente, a declaración de Vic do Pasatempo estivo paralizada durante máis de 30 anos, volveuse a reiniciar hai uns poucos meses, en febreiro deste ano. Interesouse o Goberno municipal
ante a Xunta de Galicia polo estado de tramitación en que se encontra a declaración de ben de interese cultural. Sobre a restauración, segundo declarou o anterior alcalde, o proxecto de restauración e recuperación do pasatempo estaría sendo elaborado pola Xunta de Galicia, pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Pero eu pregunto, ten constancia por escrito o Goberno Municipal de que a Xunta xa iniciou os traballos de redacción? Que técnico ou técnicos están redactando ese proxecto? Cando está previsto que finalicen os traballos de redacción dese proxecto? Están a colaborar os servicios técnicos municipais na elaboración dese proxecto? Cuarta pregunta. A Deputación anunciou a primeiros do ano 2017 o seu compromiso de contribuir á rehabilitación do Parque do Pasatempo cunha cantidade de 600.000 euros mínima. Transcurriu máis de un ano e medio, pero ese anunciado convenio non está asinado. Por que razón non se asinou ese convenio anunciado xa hai máis de ano e medio? Cando está previsto que se asigne? Se publicará o contido do convenio no portal de transparencia para que todos teñamos coñecemento de él? Sobre as intervencións de emerxencia. O Pleno da Corporación aprobou numerosas mocións sobre o pasatempo. Concretamente, nos últimos 3 anos, o noso grupo municipal de Betanzos Novo presentamos 6 mocións que foron aprobadas, se non me equivoco, por unanimidade todas. Por lo tanto, a maioría das que se presentaron aquí no Pleno foron aprobadas por unanimidade, acadándose, polo tanto, un importante consenso sobre a recuperación do pasatempo. Entre as propostas aprobadas, varias veces estaba o mandato dirixido ao Goberno Municipal para que encargase con carácter urxente un informe técnico para determinar as medidas de emerxencia que eran necesarias para evitar que se produciran novos danos aos valores do pasatempo e tamén os efectos que podería ter a execución do provisto proxecto de recuperación de reforma da pasarela. A pregunta é: encargou o Goberno ese informe técnico sobre as obras de emerxencia necesarias? Que técnico se encargou de elaborar ese informe? Foi enviado o contido dese informe á Xunta para recabar a súa preceptiva autorización, sen a cal non é posible intervir no pasatempo? En caso negativo, pois por que razón non se deu cumprimento ao mandato do Pleno e non se encargou ese informe técnico? Solicitouse á Xunta a preceptiva autorización para as obras de reparación da pasarela? Cal foi a resposta da Xunta? En canto ás últimas desgraciado derrube do templete do pasatempo, preguntamos. Segundo a versión do Goberno Municipal, o derrube produciuse con ocasión dos traballos que se estaban realizando polo Concello. Preguntamos, os traballos que se estaban realizando contaban con proxecto de intervención, que é preceptivo segundo a Lei de Patrimonio? Que técnico redactou ese proxecto? Contaban coa preceptiva e obrigada autorización da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural? Que concelleiro ou membro do Goberno local deu autorización para realizar esa intervención? Que técnico municipal era o responsable da supervisión e control técnica desa intervención? Mais nada, polo de agora. Ben, a seguinte moción en presentarse foi a do Bloque Nacionalista Galego. Entón, voceiro nacionalista, ten a palabra. Sí, señora alcaldesa, por non reiterar cuestións tal, supoño que agora saben por que non se valeran neste país as piscinas de obra, non? Por empezar con un pouco de humor. Vamos ver, o derrubo do día pasado xoves 25, segundo vostedes debeuse ao baleirado para cometer os traballos de mantemento dos que nós temos solicitado, non sei se o día seguinte ou 2 días despois, toda a documentación a que agora se preguntaba sobre existencia, copia do proxecto de intervención, identificación de responsables da actuación, dos autores do proxecto, dos directores responsables dos traballos, autoridades que ordenaron e demais. Nos entendemos que unha actuación como esta
estrutural sobre un ben, sobre unha intervención como esta que afecta a estrutura, a permanencia, a que siga en pé un ben como este, non é unha simple tarefa de mantemento, aínda coa descripción que vostedes daban, e que é preceptivo todo este tipo de documentos os que me veño de referir para garantir o fin último, que era unha intervención respectuosa e un resultado satisfactorio. A maiores parece ser, polo que indica a propia Asociación de Amigos do Parque do Pasatempo, que incluso non está claro que a data fora que vostedes dixeron no comunicado que publicaron nas redes sociais, que posteriormente remitiron á prensa, na información que nos ofreceu a alcaldía, tempo real coa publicación dese comunicado, que incluso teria sido de anterior ano e tiña, parece ser, segundo lles informaron, ou se lle escapou alguén do Concello, esta entidade. Entón, xa estamos diante de outro tipo de cuestións, que é intentar ganar tempo non para dar unha versión distinta. Digo isto, ao final, esta é unha máis, hai ano e pico que hai outro pedazo do pasatempo, era algo puntual, era algo que se iba a repoñer de inmediato, o Porco Bravo sigue cercado nas vallas no estanque, no auditorio da parte nova do pasatempo, sin que se amañara todo aquelo. Neste caso, xa é máis dubidoso que se poida repoñer, e ao final temos unha xunta de voceiros, temos unha comisión de patrimonio, temos unha comisión a pé feito para o pasatempo, e máis alá dunha escueta conversa telefónica en tempo real ou algo parecido, non temos máis información, e o tema e o tempo transcorrido merecía outro tipo de información desde o noso punto de vista. Informar con maior detalle, informar amplamente. Algúnas das cuestións xa saliron na intervención anterior, así que non as reiterarei porque nós botamos en falta todos eses datos, e informar sobre todo por que, se a Deputación, o Pleno da Deputación Provincial aprobaba en marzo os fondos para o convenio, aínda este mes, empezando este mes, foi cando se solicitou formalmente iniciando os trámites para telo, en algo que era perentorio xa hai anos, e que vostedes anunciaron que xa tiñan na man hai anos, non? Porque ese é o fondo da cuestión. A nos danos a sensación de que isto se estuvo enredando sin tomar decisións, as decisións, mellor dito, de calado que o pasatempo precisa, e que até 2 días antes de que acontecera o que aconteceu, a súa prioridade foi iniciar a licitación da reforma da pasarela, que está por ver se o patrimonio permite manter aí. Esa era a prioridade de investimento no pasatempo até que se veu abaixo. Isto pasou o que pasou, non? De feito, e tamén salía na intervención anterior, nós descoñecemos aínda de hoxe se alguén está a redactar o proxecto de rehabilitación do parque, quen, porque aquí se dixo que iba a ser a Xunta o puxo en condicional como quen que xa colaboraremos cando estea o BIC, entón nós non o temos nada claro, non podemos tampouco responderlle con solvencia que non lo pregunta, e entón por todo eso nós consideramos que vostedes merecen unha reprobación desta corporación pola xestión que fixeron de todo isto, non só do percance, sino de todo o que a rodea, e pedimos que convoquen canto antes a Comisión de Patrimonio para poñarnos encima da mesa toda esta documentación que, ao parecer, toda a oposición vota en falta. E, polo momento, máis nada. A terceira moción presentada é do Partido Popular. Voceiro Popular ten a palabra. Damos esta moción, que al final lleva el mismo posicionamiento, es aclarar una serie de circunstancias que han sucedido, pero bueno, tengo que manifestar que a mí el ayuntamiento, precisamente la alcaldesa, me informa telefónicamente de lo sucedido, creo recordar el jueves a la tarde. A veces cuando me informa lo digo porque creo que por algún lado ponía que no habían sido notificados. Yo en este caso también tengo que reconocer las cosas como son, que a mí se me llamó el jueves por la tarde para notificar lo que había sucedido. En referencia a todo lo que nos trae al resto de grupos con esta cuestión. Bueno, pues aparte de refrendar por las intervenciones del resto de portavoces, nuestras cuestiones, nuestras dudas, que vienen redactadas en la moción que presentamos, es quién y por qué se tomó la decisión de vaciar el agua del estanque, qué concejalía autorizó la actuación, con qué informes se contaban,
tenía constancia la alcaldía de las actuaciones que se iban a llevar a cabo, por qué no se comunicaron antes de su inicio dichas actuaciones a la Dirección Xeral de Patrimonio, teniendo en cuenta que se está tramitando el expediente BIC a través de dicha Dirección Xeral, y qué otras actuaciones estaban previstas realizar en el parque, especialmente en su parte más histórica. Yo creo que sí que hay una falta de transparencia en lo sucedido. Yo creo que, pues, evidentemente, se pone de manifiesto al traer el resto de grupos que se esclarezca y que se dé la máxima información y la máxima transparencia con lo sucedido. Queremos contrastar una serie de datos, una serie de fechas. Se hablaba de quién tenía que redactar el proyecto. Yo simplemente voy a hacer referencia a un informe realizado el 25 de mayo por la Consellería de Cultura, acordado además con el anterior alcalde, pero con este gobierno, donde se manifestaba que se traslada al alcalde, a don Ramón García, el compromiso de la Xunta de Galicia para participar en la rehabilitación del Parque Pasatempo. En concreto, el titular del Departamento de Cultura explica que la Dirección General de Patrimonio Cultural participará en la elaboración técnica del proyecto. A mayores, y en esa segunda fase de rehabilitación del bien, la Consellería fará unha achega cunha cuantía económica ao Concello pendente de determinar co fin de axudar na súa recuperación, tendo en conta que se trata dun proxecto técnico moi ambicioso, segundo destacou o conselleiro. Deste xeito, Xunta e Concello avalian e acordan de forma conxunta as necesidades a partir de aí de buscar líneas de financiamento. Hai un apoio, e creo que iso quedou de manifesto, hai un apoio por parte da Consellería na redacción dese proxecto, iso é certo e incuestionable porque está aí. Fago referencia a isto porque alguén mencionaba tamén en que estado estaba esta cuestión, pero que sí que queremos, pues, evidentemente, transparencia no sucedido nestes días pasado, e saber, evidentemente, se tiñan os permisos correspondentes, as autorizacións correspondentes para facer este tipo de actuación neste marco histórico. De momento, nada máis, e moitas gracias. Voceiro de Betanzos en Común. É un segundo que non trouxe a moción. Digo, porque xa sabía de algunhas que se iban a presentar. Pero máis alá deso, ao final traemos un debate aquí que leva vindo desde o principio de legislatura. A veces doe o feito de que as cousas se ven como papelada, e papelada enténdase porque aquí todo é mover papeles dun lado para outro e que saian periódicos dun lado para outro. Todo o mundo ten culpa. E repito, cando digo todo o mundo, evidentemente, hai grupos que chegamos agora ou que non estuvemos en goberno que non podemos ter culpa porque non estuvemos exercendo para poder defender ese ben que é o pasatempo. Pero o pasatempo leva facéndose malas cousas desde o mismo momento que se tomou a iniciativa de restaurar ou recuperar ou como queira que lle chamen, porque aquí tuvemos 1000 apelativos para o que se quere ou se deixe de querer de facer no pasatempo. Aquí houve iniciativas e creo que se aprobaron partidas orzamentarias, se aprobaron ou se trouxeron aquí determinadas cantidades, non só para a pasarela, porque a veces aquí se fala do que interese, do que non se fala. Se aprobaron e se miraron partidas orzamentarias e partidas de outras administracións para determinadas partes do pasatempo, e isto non o digo, claro está, e que quede moi clariño, en defensa do goberno, porque ten a culpa que ten que ter, que acaba de caerse un cacho do estanque do pasatempo, pero non vai caer só ese cacho. Posiblemente, de aquí a que isto se amañe, inda coas partidas orzamentarias e con todo o diñeiro encima, van seguramente a deteriorarse máis partes do pasatempo no tempo que se amañe. E é así. E non digo que con isto que haya que asumir que pase. Digo que se trae a debate isto simplemente porque é algo que está de actualidade, que acaba de caer, e sí, pero podemos, calquera de nós podemos debatir isto públicamente, podemos levar á prensa. Nós non. Ni siquiera salimos na Nova que saliu. Nós non, pero o Partido Popular sí que pode. Os demais grupos sí que poden levar á prensa. E digo isto porque entendo, e isto vai sentar mal, pero é así, que estamos a unha pedrada dunhas eleccións. E ao final, este tipo de temas se usan electoralmente. Pero van usar todos, ustedes, señores do goberno, e aquí, pola parte que nos toca, a parte da oposición. Porque realmente o que estamos debatindo aquí agora mesmo, de urxencia,
como é un caso dunha reprobación, é que a mí nadie me garante, eu se reprobara todo o goberno agora mesmo e se solucionara o tema do pasatempo, reprobaría sin problema, pero que hai unhas eleccións aí á volta da esquina. E non quere dicir que vai a decir que as eleccións van a poñer a cada un no seu sitio, porque saben vostedes que a democracia non funciona tallantemente así. A veces, sin facer as cousas como Deus manda, acaba quen creemos que non debe no goberno. Digo porque non é un debate artificial, pero é un debate a colación, que houve unha concentración que, por desgracia, ou por temas médicos, non puiden eu estar nela. Houve unha concentración a que asistiu xente de Betanzos en Común e de algunha xente cercana a nós, digamos, de outros grupos, estuveron ali, porque hai que estar, me entende? Eu non estuven, e Cecais creo que non fun a ninguna das concentracións que fixo esta agrupación, e non é por estar contra ela, nin estar a parte dela, sino que políticamente non quero tampouco a veces estar na foto sempre, porque cometín ese erro unha vez. E dixen eu, unha e non máis. E eu intento mover cousas como podo, e dentro da capacidade que eu teño, porque son un. E creo que o goberno sabe, sempre dixen que estuve aberto a dialogar e a falar, e sempre se plantexou a idea de partidas orzamentarias para amañar o tema do pasatempo. E ao final, a burocracia que existe, non neste concello, neste país, é un lastre para o pasatempo, porque habría que ter intervido nel xa hai 3 legislaturas, xa hai 4 mellor, e continuar con esa intervención, e non se fixo, e agora, a última hora, se quere facer, pero resulta que os tempos da política e da burocracia van en contra dun ben que vai a caerse pouco a pouco, e iso, ao mellor, é unha cousa que aquí non se comenta. Por que? Porque interesa, cando cheguen as eleccións, poder usalo e dicir, yo soy el que va a venir a salvar el pasatiempo. Coño, eu creo, con perdón pola palabra, coño, eu creo que non hai aquí ningún solo grupo, nin ningún solo concelleiro que queira que o pasatempo caia. Eso espero. Eu non escoitei a ninguén falar contra eso. Despois, que se fagan as cousas mellor ou peor, sí, é verdad, non todo o mundo fai as cousas como debe. E eu son o primeiro en botarlle un cara ao goberno local. Pero aquí se está empantanando, a veces na Xunta tamén, as cousas, e se están empantanando no Concello dun lado para outro con informes de aquí, informes de alá, informes de outro lado, que ao mellor son necesarios, pero es que están afogando o pasatempo. Cando se falaba, e xa remato, non vou a estenderme na seguinte, seguramente levarei por todos os lados e me cale. Pero non estendéndome máis, me refiero, ao final o importante é recuperar e amañar na medida do posible eso. E repito o que dixen, van a caer máis partes, non só porque se quite auga. Van a caer porque ao intervir van a caer porque está feito como está feito. Non é pedra, é cemento, que ten moitos anos. O primeiro cemento Portland de Galicia. Eso ten consecuencias tamén a hora de tocar nun lado, vai a moverse noutro. Hai que intervir contundentemente e fai falta pasta. Punto. Que den a pasta e que se empecen a facer as cousas e deixarse de caralladas. Nada máis. Voceiro socialista ten a palabra. Primeiramente, algunhas cousas, porque aquí manexanse varios conceptos que todos teñen que ver con o pasatempo, non todos teñen que ver con o suceso que aconteceu a semana pasada. Por unha banda, desde a alcaldía chamouse a todos os voceiros, o que pasa é que nun primeiro chamada, algúns, pola razón que fose, non puideron responder á información que lles iba a dar a alcaldía. Falta de transparencia ningunha. Desde o primeiro momento se manifestou que sucesos habían acontecido, por tanto, non houve en ningún momento ningunha intención de ocultar nada, porque era algo, ademais, dificilmente ocultable, dado que eran uns feitos que eran perfectamente visibles. En canto ás tramitacións administrativas, e todos sabemos, porque todos temos relación de alguna maneira coa administración, non só coa local, sino con outras administracións, que desde que se inicia un trámite para, en este caso, e que é unha cousa non menor, que é a de recabar dotación económica para levar a cabo unha proposta como esta de recuperación do pasatempo hasta que isto se concluye na firma de un convenio efectivo para poder xestionalo directamente ou a través desa outra administración contratando unhas obras,
aparte de todos os trámites previos de outras licencias, como pode ser en este caso de patrimonio, pois pasa un longo tempo e todos sabemos que é así, porque todos coñecemos e tratamos con administracións. Quero facer, para xa informar de que sucesos aconteceron e de que maneira, un relatorio breve, porque son dous, teñen un paralelismo nos feitos desgraciados, evidentemente, e que nadie desexaba que isto acontecera co primeiro derrubo que pasou no ano anterior e o que aconteceu agora. E cando se produce o derrubo no estanque da gruta, podese observar que está composto dunha mampostería pobre de pedra e terra sin un trabazón consistente. E faise unha proposta de apuntalamento e consolidación coa propia mampostería e morteiro, ademais de contar o nivel da auga ademais de baixar o nivel da auga mediante bombas de achique para evitar máis filtracións e debilitar a mampostería coa humidade. En este momento, os técnicos que redactaron esa proposta que se consideraba era a que, unha vez falado con a Dirección Xeral de Patrimonio, se veu que era viable, dado que non procedía naquel momento iniciar unha restauración dese ámbito, dado que eso teria que ter un proxecto de restauración e o que se plantexaba era esencialmente consolidar a zona, evitar que se puderan producir daños maiores e unha das cuestións que se plantexaba ali era que o nivel de auga estaba bastante por riba do estado orixinal no que foi concebido o parque e que eso estaba producindo danos polas humidades a través de as filtracións que se estaban producindo a estes muros de mampostería. Cando nos plantexamos levar a cabo algunhas obras de emerxencia destas aprobacións plenarias que aquí se manifestan e faise a visita ao pasatempo aos técnicos, realmente a zona que consideran máis sensible a estes efectos está no estanque do Retiro, aparte do que xa había acontecido, e esencialmente nunhas fendas que aparecen nun dos piares do templete, onde se observan unhas fendas que poden ter e dar certo risco de inestabilidade, co cual se aconsellan, pero sin ningunha outra proposta de proxecto técnico, dado que non hai que actuar sobre estes elementos, un apuntalamento para que tan solo co apuntalamento se lle dea unha estabilidade ao templete e evitar que calquer movimento que se poida producir provoque un derrubo que si sería un dano relevante. Tamén se observa unha fenda no banco que fai a contorno ao conxunto central do estanque que entenden se debe actuar e poder ver o alcance que ten nos muretes laterais polo exterior esencialmente, que é a única parte que pode ser visible, e maniféstase, e si tamén de palabra in situ, non a través de ningún informe previo, de que eso poderase observar cando vai abaixando o nivel da auga, algo que sempre acontece ao final do verán, como sempre, coa minoración do manantial que suministra os estanques, e nesa semana, precisamente, e coa mala previsión meteorolóxica que se iba a producir en todos os informes meteorolóxicos para o fin de semana, procédese, mediante medios mecánicos, a baixar un pouco máis o nivel que xa estaba bastante baixo con respecto ao que uns meses antes tiña. E para poder facer as comprobacións externas desas fendas, si é que se vían externamente, porque o que víamos inicialmente era en superficie e por arriba, e a partir de aí, sí, elaborar unha proposta técnica, unha proposta con esos coñecementos que poidan ter os técnicos e que de consolidación esencial, nada máis, solo de consolidación do que se podía actuar aí e, evidentemente, que esa proposta tiña que remitírselle a Patrimonio da Xunta de Galicia para que a autorizase se consideraban que esa era a actuación que se debía ter en conta.
en ese momento, na tarde do mércores, procédese a, como decía, con medios mecánicos, a baixar un pouco máis o nivel da auga para poder visualizala posteriormente pola parte exterior e para baixar o nivel da auga non se precisa ningunha autorización, nin é realmente unha actuación sobre ningún elemento, é tan solo baixar un pouco máis o nivel da auga que non era ningunha actuación directa sobre ningún elemento central do estanque, era eso exclusivamente e eso non precisa que teñamos ningún proxecto ni ningunha autorización da Consellería, nin da Dirección Xeral de Patrimonio. Isto faise o mércoles á tarde e na mañá do xoves, a mañá, cando se acude novamente ao parque para facer unha observación de en que nivel estaba o estanque, si na noite, porque no propio estanque tamén hai un manantial que xenera un caudal máis de auga, pois é cando se aprecia o suceso que é o derrubo das figuras ali existentes. Tamén se pode ver que o sistema construtivo, en este caso, é o mesmo que no estanque da gruta, e que o paso dos anos e a humidade foron o debilitando, e na mañá dese xoves ponse en coñecemento da Dirección Xeral de Patrimonio o suceso seguindo o procedimento. Tan solo dirixirnos mediante un escrito da Alcaldía á Dirección Xeral de Patrimonio indicándolle o que sucedeu e que, como lle corresponde, pois nos dei indicacións de que procede facer neste momento. Na mañá do venres ven un arquitecto da Dirección Xeral de Patrimonio, previamente tivermos unha chamada telefónica, na que o día anterior e o venres ven un arquitecto da Dirección Xeral de Patrimonio na que dá unhas indicacións para executar con urxencia unhas cuestións esencialmente dirixidas a estabilizar as zonas máis afectadas. Na tarde do mesmo venres execútanse as indicacións coa presencia da arquitecta municipal e tamén veñen técnicos do traballo inicial para, vendo a situación do templete, poder facer unha proposta técnica de consolidación que terá que ser remitida á Dirección Xeral de Patrimonio para a súa aprobación e posterior execución. Estos son así, en resumen, a cronografía desos días e de cando sucedeu o derrubo, este segundo derrubo que nadie desexaba, e a partir de agora si se vai a facer unha proposta técnica que terá que ser autorizada pola Dirección Xeral de Patrimonio. Hai moitas dudas de como se debe de actuar e os propios técnicos, creo que moi cualificados e moi experimentados en moitas accións de obras e arquitectura, teñen bastantes dudas de como o van a plantexar. O propio arquitecto de patrimonio, a única cousa que tiñamos ou tiña máis ou menos clara era do que podíamos facer en aquel momento para conter algún outro posible derrubo que se poidera producir, pero agora é cando se elabora unha proposta que xa se elaboraría no caso de que non houbera acontecido eso, unha vez visualizado o exterior do estanque, vendo as condicións na que se estaba, do estanque non, do templete, vendo as condicións na que se estaba, sería cando se faría unha proposta técnica para que fora remitida a patrimonio. Esa é a situación que vivimos, totalmente desagradable, creo que para todos, polos feitos que aconteceron, pero tamén entendemos, e así nos decían os técnicos, que o derrubo, sí, pode que esa presión que exerce a auga estuvese en un fío de equilibrio e que se non se producía ese día, pois poderíase producir dalí a unhos días porque era un equilibrio moi limitado e ademais que o nivel da auga xa estaba bastante máis baixo que uns meses antes e dado que se iba a producir como se produce todos os anos, unha vez que as choivas volven a retomar o seu cauce natural e volver a subir
o nivel do estanque, dificilmente poderíamos facer esa observación que era imprescindible para poder sacar unha diagnose do que e chegar a unha conclusión de cal era a proposta que a día de hoxe están estudiando. Hoxe estivemos nunha longa conversa telefónica e están barallando distintas opcións porque non teñen moi claro de como se vai a actuar aí, que proposta se vai a facer para consolidar esa zona do templete e que a zona esa sensible a unha acción de urxencia está esencialmente limitada ás zonas dos estanques porque son as zonas onde esas humidades poden producir esas debilidades de unha construción feita con medios bastante toscos, con medios moi rudimentarios e que ten máis de 100 anos de existencia. De momento, nada máis. Voceiro de Betanzos Novo, ten a palabra. Bueno, polo menos contestou algunhas das preguntas que formulei, ainda que sexa de xeito indirecto, pero non a todas. Entón, supoño que teremos que falar sobre isto máis tempo. A moción estaba dirixido simplemente para nós, a moción que nos presentamos, para recabar información que non tiñamos. A información que se nos dá agora é incompleta. Pero xa podo deducir así apresuradamente que isto foi unha enorme chapuza. Unha enorme chapuza. En setembro de 2017, hai máis dun ano, xa pedíamos ao Goberno Municipal, instábamos ao Goberno Municipal a que levar a cabo con urxencia as obras de emerxencia necesarias para que se produciran novos derrubos. Quero pedir disculpas, perdoe, voceiro de Betanzos Novo. Estáme dicindo, señor secretario, que ou votamos rapidamente, hai que proceder a votar, ou, se queremos continuar o debate, tería que ser no seguinte pleno. Entón... Me parece que hai que continuar o debate por a nosa... Como? Perdón, non oín o que... Podemos seguir en... Eu coincido. Pero, bueno, vamos a ver que opinan os demais. Se queren podemos votar o que aquí se... Hai algunha moción que non ten acordo, non plantexa acordo ningún, outras sí. Pódense votar e continuar o debate en canto sexa posible. Se me permite un inciso, señora alcaldesa, evidentemente, secretario, tiene razón en que los plenos acaban a las 12 una vez. Pasadas las 12, los acuerdos que se tomen, pues evidentemente pueden ser invalidados. No sé si nos lo puede confirmar, creo que en caso de la suspensión de un pleno, quedando puntos pendientes, incluso se podría retomar 24 horas después o antes de... Creo que había algo así. No sé bien exactamente cómo era, sin tener que dejarlo para dentro de un mes. Normalmente es en el siguiente pleno. Lo que no puede es que una opción es que se convoque un pleno extraordinario por algún otro asunto o única y exclusivamente si se quiere convocar para continuar con este asunto y el punto de ruegos y preguntas que están pendientes, pero ordinariamente es en la siguiente sesión plenaria, salvo que por la importancia o urgencia del asunto se convoque uno antes. Sí, vamos a ver, temos precedentes de mocións como esta que son declaracións políticas que non son cuestións de calado que se teñan votado encima da hora. Moitas veces. Tampouco lle vexo... non sei. Yo digo lo que dice la normativa y lo que se estaba intentando cumplir, que a las 12 tiene que acabar la sesión, porque se pone en riesgo eso, la validez de los actos o incluso no sé si de toda la convocatoria, es decir, de todo del pleno. Entonces... Vamos a ver, bueno, perdón. Sí, no, iba a decir, en todo caso, a única moción que realmente temos puntos de acordo a nosa e os restos son... No, a do Partido Popular tamén. Eu non a teño delante ahora mesmo. Bueno, se queren votar, podemos votar os acordos e continuar o debate. Convocar unha xuntanza como se propón nalgúna das mocións ou un pleno extraordinario por este tema ou que se acorden nunha xuntanza entre todos os grupos. Eu creo que sí, creo que procede. Os grupos propoñentes
deciden, votamos, convocamos un premio extraordinario se queren para o venres. Ou... Eu pediría un pleno extraordinario. Pois... Falamos cando? O venres... Para o venres, o venres o mellor non é precisamente... Para o luns creo que algún voceiro non pode, para o martes que ven parecelles a todos os... Para o treino, en un plazo razonable, Vale. creo que non habrá problema, non? Como? Poden ser... Vostedes como propoñentes deciden. Por eso digo, zanjamos, con independencia que teñamos a comisión ou Con pleno outra extraordinario, o que secretaría, sea, sí. claro. Que... Pero digo, polo carácter da cuestión, claro, é un riesgo votar que, bueno, o que hai que votar é os acordos que É un riesgo ter a sesión a esta hora xa, o sea que xa pode anular todo, o sea, unha vez que estamos xa metidos na non temos acordos que... acabamos. A ver, voceiro do BNG, votamos os seus acordos. Bueno, falo dos meus. Bueno, o Partido Popular tamén plantexa acordos. Sí, xa pasamos da hora, xa estamos manjados. Pois que, señor secretario, non exime de convocar un pleno extraordinario por este tema, que se falará daquela entre todos os grupos. Señor secretario, que se proceda á votación da moción presentada polo Partido Popular e polo BNG, porque a de Betanzos Novo non pasa. Son preguntas. Sométase a votación a moción de urxencia do Grupo BNG. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Lo meterei moi ben. Podes repetir a votación, por favor, que non... Sí. Sométese a votación a moción do Grupo BNG de urxencia. Votos a favor. En contra. Abstencións. Ben, apróbase cos votos a favor do BNG, de Betanzos Novo e do Partido Popular, o voto en contra do Grupo Socialista e a abstención de Betanzos en Común. E agora do Partido Popular. Partido Popular. Sométese a votación a moción de urxencia do Partido Popular. Votos a favor. En contra. Abstencións. Queda aprobada cos votos a favor do Partido Popular, Betanzos Novo e o Bloque Nacionalista Galego, o voto en contra do Grupo Socialista e a abstención de Betanzos en Común. Ben, no seguinte pleno darase resposta aos rogos e preguntas do mes de setembro e aos que plantexen deste mes. Levántase a sesión.